Hola a todos y a todas, chamo Meda. En este vídeo voy a recomendar un libro que se llama Bicos en Ondadas. Este libro es de Antonio García Teixeiro, ilustrado por Bea Gregores. Está en galego de poesía. Trata sobre a pobreza, a injustiza, os dereitos que son injustos noutros países. A introducción é moi fermosa, vou vos la ler un anaco. Introducción. Non se me ocorre o mellor símbolo para a paz que a imaxe dunha persoa de calquera idade, de calquera país, lendo un libro. Abrir un libro é abrir unha paréntese dentro da nosa vida, onde só cabe estar en paz, que te deixen en paz, convidar os que te rodean e respirar a túa propia paz. Un libro é un mundo cheo de palabras escritas en silencio. E o lector dos libros é alguén que para vivir precisa a paz da palabra escrita, alguén que pide para sí mesmo e de paso para os demais a paz e a palabra. Como dicía Blas de Otero. Que ocorre se ademais o libro é de poesía? A poesía nomea o innomeable. Xoga a facer posible o imposible. Permite que o poeta manche a punta dos seus dedos coa efémera tinta dos seus soños. Por iso, a paz é o posible dentro dun poema. Ten nome e faise oír. Debuxa rostro que se agocha nas sombras. Abre a porta para que entre o doce sol e interior da esperanza. Pois, eso era un anaco da introducción, como vedes é moi fermosa. Pois vou vos ler un anaco dunha unha poesía que son así moi curtas, son curtiñas, vale, con que tas leas 5 días ou 5 ao día, está ben. Por exemplo, este: Sairon ao mundo espidos sen nada, a terra no inverno semía mollada, lareiras baldosas espidas sen nada, labregos fuxindo os nenos choraban. As mozas da aldea ficaban caladas, sentían carraxe e o vento zoaba. Labregos dispersos, espidos sen nada, saíron ao mundo de sombras queimadas. Esta é a ilustración, que por certo ten ilustracións moi bonitas, porque isto é a muller que lle está tapándose un neno, porque hai moita pobreza, moita morte. Pois este libro o recomendo moito, é moi fermoso, é moi bonito. Pois espero que o leades, se o leades espero que os guste, que seguro que sí. Pois, chao.